Os Estados Unidos bombardean a illa de Karg, un dos puntos clave da industria petroleira iraniana. Os ataques centráronse en obxectivos militares, mentres Irán contraataca con bombas a un dos portos co maior almacenamento de crudo de Oriente Medio en Emiratos Árabes. Tamén atacou a embaixada norteamericana en Bagdad, provocando un incendio. Saudos, que tal? Boas tardes. Hai 2 semanas que comezou a guerra e as consecuencias xa se notan de cheo. Por iso saímos hoxe á rúa, Antía, porque o conflito ten un bloqueo importante. Boas tardes. Este estreito de Hormuz efectivamente converteuse nun taboleiro de xadrez bloqueado que creou unha onda expansiva económica que repercute en todos os sectores, pero tamén nos nosos petos. Xa cambiou a forma na que enchemos o depósito dos nosos coches e mesmo comezamos a mirar con moita lupa o prezo da cesta da compra. Por iso hoxe sacamos parte deste telexornal Mediodía á rúa aquí a Coruña, nas inmediacións do seu porto, un dos motores económicos máis importantes da nosa comunidade e que sen dúbida está notando xa un pouco os efectos deste conflito do Oriente Medio. O precio do combustible non nos parámetros que, digamos, nos permita a súa rentabilidade, senón vamos ter que parar os barcos e parar unha fonte de alimentación, eu penso que é clave, básica. Na obra nova sí que pode haber un reaxuste de precios ao alza pola subida das materias primas. A pedir ao Goberno de España que reduza os impostos que gravan a enerxía e o gasóleo agrícola. En Bertamiráns, no concello de Ames, a Garda Civil detivo un home e unha muller ao ser sospeitosos de ter acoitelado unha persoa. Unha discusión acabou nunha pelexa na que a muller acabou sacando un coitelo e ferindo a vítima. E marcha lenta de coches entre Chantada e a Barrela é a maneira de protestar polo mal estado en que se encontra a Nacional 540 que conecta as cidades de Lugo e Ourense. Os usuarios piden solucións permanentes xa. Que dure anos, que non sea pois un parcheo que sirva para calar un pouquiño as protestas e que dentro de 6 meses volvamos a estar na mesma situación anterior. Silenciosa, baleira, Galicia viviu o seu primeiro día de confinamento hai hoxe 6 anos e parece que foi onte. Nunca viviramos nada semellante, medos, obsesións, claustrofobia, que só se calmaba co alento de saír os balcóns, iso sí, quen o tiña. Para moitos a repostería e as pantallas foron a salvación dun encerro que ia durar 15 días e finalmente durou 99. Se nos acompañan, lembraremos como vivimos os galegos eses días de restriccións totais de mobilidade. Novo capítulo na guerra de Irán. O exército dos Estados Unidos bombardeou este sábado a illa de Yard, un enclave estratéxico da infraestrutura petroleira iraniana. Mentres, un proxectil impactaba contra a embaixada norteamericana en Bagdad, na capital de Irak. Son as imaxes do bombardeo estadounidense á illa iraniana de Jarj, o gran referente da industria petroleira da República Islámica. O ataque centrouse nas defensas aéreas, nunha base naval, as instalacións do aeroporto e os postos da Garda Revolucionaria, pero a súa infraestrutura petroleira quedou intacta. Donald Trump asegurou que se aniquilaron todos os obxectivos militares na illa e que polo de agora optou por non destruir a infraestrutura petroleira. Iso sí, ameaza con facelos, Irán interfire no paso de embarcacións polo Estreito de Hormuz. Jarj está situada a 25 km da costa iraniana e concentra a principal terminal petroleira do país, xa que logo trátase dun punto de carga de cru estratéxico. A Garda Revolucionaria ameaza con vingarse co foco posto en instalacións militares estadounidenses nos Emiratos. De feito, este sábado produciuse un ataque contra a embaixada norteamericana de Bagdad, a capital de Irak, que provocou un incendio. A alegación encontrase na denominada Zona Verde, unha área de máxima seguridade na cidade. Polo que respecta ao Estreito de Hormuz, desde a Casa Branca insístese en que se reabrirá o tráfico marítimo en poucos días. O Pentágono segue co seu plan de enviar un contingente adicional de barcos anfibios e miles de infantes de mariña.
Irán, pola súa parte, non amosa máis mínimo signo de capitulación. Nas rúas de Teherán puidemos escoitar opinións nesa liña. Non descansaremos ata expulsar os Estados Unidos, di Parviz, un cidadán anónimo. Jalal comenta que as negociacións son unha farsa porque os atacaron cando xa estaban negociando. E Masud confía en gañar esta guerra cunha represalia final. Mentres, desde os Estados Unidos e Israel insisten en que a capacidade de resposta de Irán é cada vez máis limitada. Pois onde máis estamos a notar os efectos da guerra é na enerxía. Por iso temos que sair á rúa, sondear o ambiente. Antía, dende a Coruña, a suba nalgúnas gasolineiras xa supera os 2 euros. Sí, que só en 2 semanas os carburantes subiron máis dun 25%, e iso que o gasóleo forma parte do noso día a día e tamén é moi importante en sectores como, por exemplo, o pesqueiro. Esta situación podería provocar certa crise porque podería haber máis risco na viabilidade económica de numerosos buques galegos e tamén o sector podería quedar paralizado, podería decidir non realizar máis actividade. E ollo se isto ocorre, porque se hai menos peixe en riba custa máis traelo, isto podería disparar os prezos na lonxa. Raquel Gandoi, contanos. Os sectores pesqueiros de todo o mundo sofren unha cadea de consecuencias negativas pola guerra de Irán. O noso sector pesqueiro galego, que como agrícola usa precisamente estos destilados medios, está vendo como cada saída ao mar, tanto as de baixura como as de altura, se encarecen, porque o combustible duplicouse. E, lóxicamente, o peixe e o marisco chegarán máis caros á lonxa, os mercados e, finalmente, o prato. Os armadores galegos, nos hoxe falamos co presidente de Armadores e da lonxa da Coruña, confirmannos que o luns se van reunir co ministro de Pesca e adiantan que lle solicitarán a baixada do IBE e outras bonificacións fiscais. Polo momento, os barcos galegos de altura, tamén aquí no sur, seguen no mar, seguen a traballar. Os destilados medios que usan os sectores produtivos galegos, a agricultura e a pesca, e dicilo diésel, é o combustible máis afectado pola suba derivada da guerra de Irán. Se segue subindo combustible, algúns armadores poderían optar por non sacar os barcos a pescar porque ou cobran o peixe a prezo douro, din, ou non lles compensará poñelo nas lonxas galegas. Polo de agora, a flota galega mantense no mar. Os armadores reúnense o luns co ministro do gremio, Luís Planas. Hai que manter o precio do combustible nunos parámetros que, digamos, nos permita a súa rentabilidade, senón vamos ter que parar os barcos e parar unha fonte de alimentación, eu penso que é clave e básica para a aprobación española e para a europea, e, polo tanto, pois, por un lado, esas medidas de manter un precio máximo por litro do combustible, e, por outro lado, pois, outras medidas fiscales que se poden implementar e que levamos moitos anos pidendo, como é a reducción do IVA no peixe. Do mar á lonxa, ao mercado, a crise da suba de prezos de combustibles pola guerra de Irán comeza tibiamente a chegar ás mesas das casas galegas, especialmente nos produtos de importación como a nécora non galega, que xa subiu 5 euros o kilo. Sí, en la mercancía sobre todo que viene de importación. Sí, ya subió un poco. Sí, é certo que está aí, entonces creo que a xente tamén xa está un pouco asustada. Está dicindo, non sei o que vai a pasar, a ver que no que vai a acabar isto e tal e cual. En menos de 15 días de marzo, o diésel para embarcacións xa se duplicou de 500 a 1000 euros a tonelada. E precisamente a suba de custos pola guerra está afectando tamén a sectores como o gandeiro ou o agro galego. O sindicato Unións Agrarias anunciou a mobilización de piquetes informativos e solicitou a realización de inspeccións diante da situación de competencia desleal, segundo denuncian, pola entrada de leite a baixo prezo procedente de Portugal e Francia. Os representantes dos gandeiros mantiveron unha xuntanza esta mañá coa conselleira de Medio Rural que anunciou unha petición de baixada dos impostos ao Executivo Central para reducir as perdas polas subas de combustibles. E isto súmase tamén ao mor do sector pola guerra en Oriente. Ademais, tamén pediu responsabilidades ás industrias lácteas diante da negociación do prezo do leite cos gandeiros. Estuvemos falando coa Consellería que nos parece razonable e necesario unha campaña intensiva de inspección, primeiro por garantía pos gandeiros e protección das súas rentas, pero tamén pos consumidores, porque a trazabilidade é un direito básico. En canto a suba de costes de produción debido á enerxía
e os gasóis, por exemplo, vamos a pedir ao Goberno de España que reduza os impostos que gravan a enerxía e o gasóleo agrícola, como xa se ten feito noutras ocasións, e que o faga de xeito urxente. No ámbito da renovación dos contratos lácteos, pois pedimoslle ás industrias corresponsabilidade. E con toda a crise que estamos vivindo en prácticamente todos os sectores, agora máis que nunca é necesario buscar unhas alternativas ao petróleo. Por iso agora póñese moito foco nos biocombustibles, eses hidrocarburos de orixe vegetal, de orixe biolóxica, que se elaboran a partir de cultivos ou mesmo do aceite de cociña usado. O bioetanol, que, pois, por exemplo, en Galicia temos produción de bioetanol a partir de millo. Temos o biodiesel, que se produce a partir de aceites vegetais e pois poden ser os aceites que se recollen nos concellos, e temos tamén o biogás e o biometano, que se produce tamén a partir de residuos de carbono orgánico. Pero o encarecemento dos hidrocarburos non afecta só os combustibles, tamén a outros derivados como a fertilizantes, plásticos ou tecidos sintéticos. Dende hai anos os investigadores están a buscar solucións para producir biomateriais que sustitúan estes derivados. Hai moitísima investigación que se está facendo a día de hoxe no que se chama a biorefinería, que sería unha alternativa á refinería convencional de petróleo, da cal a partir de materias biolóxicas e mediante transformacións, digamos, tamén suaves, pois seríamos capaces de obter non soamente enerxía, senón tamén produtos químicos, biomateriais, bioplásticos. A día de hoxe os biocombustibles non son unha alternativa viable porque se producen moita menos cantidade da que sería precisa para cubrir a demanda. Din os expertos que a clave está nun cambio de modelo enerxético. Esa alternativa ao petróleo e o gas natural como fontes de enerxía hai que complementala coa electrificación, non? Co paso de carburantes, o uso máis de equipos eléctricos. Outro problema é a suba nos custos de produción. En España importamos un 85% das materias primas que se precisan para fabricar biocombustibles e a situación actual tamén encarece tanto a produción como o transporte destas materias primas. A factura da guerra está afectando tamén a vivendas. Se antes xa era moi complicado alugar e xa non falamos de mercar, isto pode ir a peor, porque agora, por exemplo, vai ser máis difícil facerse cunha hipoteca. A guerra no Oriente Próximo ameaza as hipotecas a tipo variable e as persoas que están pensando en financiar a compra dunha vivenda. A escalada que iniciou o Euríbor o 28 de febreiro situouno por riba do 2,5% o martes pasado. Foi o maior incremento diario en 20 anos. A xente que está en este momento en trámites de firmala intenta apurar a firma para que non lle suban os tipos. E a xente que está todavía nese proceso de ir mirando pisos, pois está tamén moi pendente do banco para ver como lles quedaría a hipoteca, porque unha cuota máis alta pode implicar ter que comprar algo un pouquiño de menos prezo. O índice de referencia para a maioría das hipotecas variables en España pechou a semana á alza. Se esta tendencia se mantén, os incrementos nas cuotas serán inevitables. Unha suba de medio punto no Euríbor podería traducirse nun aumento de entre 50 e 100 euros mensuais nunha hipoteca media. Hai, ademais, outro problema no horizonte, o previsible encarecemento das materias primas para a construción de vivendas. Na obra nova sí que pode haber un reaxuste de precios ao alza pola subida das materias primas. Quizá non en segunda man, na segunda man pois temos un pouco máis unha estabilidade, pero tamén a xente que necesite facer unha reforma na súa casa ou as comunidades de propietarios que necesiten facer grandes reformas no edificio ou unha derrama, pois sí que entendo que poden ter un pouco máis de medo a que suban as obras. A Confederación Nacional da Construción advirte de posibles atrasos e mesmo de paralización de obras. Este conflicto. ¿Qué? E mentres aquí estamos buscando solucións para reverter esta situación a miles de kilómetros, centos de militares españois están case en primeira liña vivindo este conflito de cheo, David.
Sí, Antía, sen dúbida ninguna, España ten máis de 1.200 militares despregados en Oriente Medio agora mesmo. Imos velo perfectamente neste mapa onde están agora situados. A situación especialmente delicada no Líbano. Ali está o contingente español máis amplo, con 650 soldados. Ollo porque levan todo o mes en búnkeres, resguardados polos continuos ataques. En Irak, 300 militares tamén extreman aí nese punto as medidas de seguridade. En dúas misións, e tamén son moi importantes, os 140 soldados do exército de terra en Turquía, sobre todo para a OTAN, porque, como saben, fixeron seguimento dos mísiles que caeron contra este país, que tentaron impactar nos últimos días. E a despregadura máis recente teñena aí, en Chipre, a fragata Cristóbal Colón, que navegou até ese país con 185 mariñeiros para a protección do Mediterráneo. A eles hai que sumarlles case 3.000 efectivos, máis que están espallados por outros puntos do mundo. Unha cifra de militares que ven é ampla no exterior. Mentres a campaña do goberno e o non á guerra, e hoxe volve a haber manifestacións baixo este lema. Ata 150 concentracións convocadas pola plataforma Parar a Guerra, espalladas por distintos puntos da xeografía española e que tamén piden non esquecer a Gaza. Milleiros de persoas sumáronse ás movilizacións, entre elas persoeiros da política ou da cultura. Concentración tamén en contra da guerra en Santiago de Compostela. Convocadas pola Plataforma para la Guerra, diferentes organizacións reclamaron o fin da violencia en Oriente Medio e exixiron solucións baseadas no dereito internacional. A secretaria de Organización dos Socialistas Galegos, Lara Méndez, participou na movilización. Hoxe o Partido Socialista está aquí para decir alto e claro non á guerra. Unha guerra injusta como todas as guerras, en unha guerra que ten vítimas, que é a cidadanía. Cidadanía que ademais non ten a capacidade de escoller e se ven involucrados en esta guerra que mata nenos, nenas, mulleres, poboación e xente civil inocente que, como digo, non escolleu esta situación. Na política española, Castela e León será o escenario das terceiras eleccións autonómicas en menos de 3 meses. O igual que en Extremadura e Aragón, as enquisas debuxan unha fragmentación política que fará prácticamente imposible gobernar sen pactos. Ali viven hoxe unha xornada de reflexión previa aos comicios de mañá. Ten máis datos Marcos Sueiro. Que tal, David? Vívese unha xornada de reflexión típica pero dispersa. Xa saben que Castela e León é unha das rexións máis grandes de Europa e isto fai que os candidatos se dispersen. De feito, ningún pasou a xornada aquí en Valladolid, na capital. Alfonso Fernández Mañueco está en Salamanca coa súa familia, o socialista Carlos Martínez en Soria e o candidato de Vox, Carlos Pollán, en León. As mensaxes deste día, imaxinan, son coincidentes e reafirman esa necesidade de implicarse no proceso democrático. Mañá será o día da votación condicionada polas convocatorias electorais ás que te referías e tamén polo efecto da guerra en Irán. De feito, esta mesma tarde hai convocadas manifestacións contra a guerra. Unha plataforma dominada por grupos de esquerda irrumpe en plena xornada de reflexión co lema "Non á guerra, non ao fascismo". A marcha acabará nesta mesma Praza Maior de Valladolid. Coñecemos agora algunhas das claves destes comicios. Castela e León é a comunidade máis extensa de España, o que converte nun reto a xestión dos servizos públicos. Nunha das rexións máis avellentadas e con menor densidade de poboación, a despoboación, a incerteza económica e a sanidade son as principais preocupacións dos castelán-leoneses. Durante a campaña, os partidos debateron sobre como atraer investimento, impulsar o sector agroalimentario e medio rural e reter o talento. De propiciar e asentar mediante esas políticas públicas las garantías para poder alcanzar el desarrollo de un proyecto vital independientemente de donde residas. Con una primera matrícula del primer curso en las universidades públicas de Castilla y León, que será gratuita. Os resultados nesta comunidade autónoma adoitan actuar como termómetro do que acaba pasando nas eleccións xerais. O Partido Socialista afronta unha nova reválida tras os escándalos que asolaron as súas filas durante os últimos meses. Apoiado por Ferraz, o seu candidato leva como alcalde de Soria preto de 20 anos. As eleccións en Castela e León vívense de preto na nosa terra, comunidade limítrofe con Galicia, nalgunhas zonas incluso se fala galego e a nosa lingua apréndese nos institutos. Las infraestructuras que nos atraviesan a los dos, que nos conectan con el resto de España, que a toda esta zona la conectan con Galicia, con nuestros puertos por donde se exportan muchas mercancías, son absolutamente fundamentales. As enquisas encabezadas polo PP desbotan unha maioría absoluta situada nos 42 escanos.
Tentando entrar nas Cortes de Castela e León, os partidos a esquerda do PSOE, con Sumar e Podemos concorrendo por separado e en distintas alianzas. O Goberno admite a participación de Leire Díez, exmilitante socialista investigada por corrupción, nun contrato de balizas V16, cando ela era directiva en Correos. Así llo responderon o PP despois de que o grupo parlamentario preguntara no Congreso. Iso sí, o Goberno matiza que Díaz o único que fixo foi asinar unha modificación do acordo actuando de intermediaria. Ao parecer, a fontaneira do PSOE buscaba que Correos participara no negocio e que quedase cunha parte do mercado das balizas vendéndoas nas propias oficinas. O rei Felipe VI celebrou a toma de posesión do presidente de Bolivia, Rodrigo Paz. A súa visita deixou varias imaxes co novo mandatario. De España, que nos está visitando y está haciendo Unha delas é esta, o debut do rei na rede social TikTok, na que é moi activo Rodrigo Paz. Felipe VI apoia esta nova etapa máis aberta do país andino. En varios vídeos vese o recibimento que tivo o monarca. Nesta visita o rei Felipe VI tamén estaba visitando un amigo. Estudaron xuntos nos anos 90 en Washington. De regreso a Galicia, a portavoz nacional do BNG participou na presentación do protocolo Lingua Vital impulsado pola plataforma Queremos Galego. Ana Pontón dixo que urxe reverter o que cualificou de emerxencia lingüística do galego. Estamos aquí e dicindo alto e claro que queremos galego, que queremos que a lingua das nosas aboas, dos nosos pais, sexa tamén a lingua das nosas fillas e das nosas netas, e esta é tamén o sentir que ten a maioría da sociedade galega. Polo tanto, hoxe aquí o que se ve é o verdadeiro pacto pola lingua. Os médicos seguen cas súas protestas. En Santiago esta mañá reclamaron a reapertura das negociacións para desconvocar as folgas previstas. Manteñen o pulso con sanidade tanto a nivel autonómico como estatal. A Consellería pídenlle melloras nas condicións laborais e ao Ministerio un estatuto propio, mentres os centros sanitarios galegos reorganízanse e estudan como compensar as citas afectadas polas protestas. En 2 semanas suspendéronse 43.000 consultas. Unha batería de reivindicacións que estamos desexando que a Consellería se sente a negociar con nós. E, por outro lado, a forma nacional convocada, que, como sabedes, está convocada para todas as autonomías. Estamos esperando que dende o Ministerio pois se nos convoque para negociar. Os 2 detidos polo crime de Francisca Cadenas declararon hoxe nos xulgados de Villafranca de los Barros, en Badaxoz. A Garda Civil detivera os 2 irmáns despois de localizalo pasado mércores os restos da muller, desaparecida hai 9 anos no patio da vivenda familiar. Ás portas do xulgado, a abogada da familia da víctima anunciou que vai pedir prisión provisional pros 2 acusados. La gravedad del delito ya solamente per se ya tiene que llevar un riesgo de fuga evidente y por lo tanto yo creo que ese es el principal escollo y sobre todo que quedan muchas pruebas por practicar y queda todavía muchas cosas por hacer, con lo cual yo entiendo que en este punto decidir una libertad me parecería un poco arriesgado. En Bertamiráns, no concello de Ames, a Garda Civil detivo un home e unha muller ao ser sospeitosos de ter acoitelado un home. Os feitos producíronse o pasado 19 de febreiro no parque Pazo da Peregrina. Unha discusión entre a muller arrestada e a vítima acabou nunha pelexa na que se viron implicadas outras 2 persoas. Parece que no transcurso da liorta a muller acabou clavándolle á vítima un coitelo de cociña. Os implicados xa son vellos coñecidos das forzas de seguridade. E gran susto esta mañá en Oleiros. Unha familia quedou atrapada na súa vivenda por mor dun incendio. As lapas impedíanlles saír da casa e tiveron que porse na parta alta do inmoble. Ten máis datos Xoel Rodríguez. Sí, un incendio, David, que segundo os propios propietarios se orixinou nun cortocircuito, nun cargador localizado neste cuarto que teño ás miñas costas, no que residía un dos fillos deste matrimonio. Todo aconteceu contra as 8:15 desta mañá, cando, por sorte, toda a familia de 5 membros xa estaba experta. Foi nese momento cando o pai se percatou de que comezaba a sair fume dese cargador. Nun primeiro momento tentou apagar as lapas, pero finalmente desistiu e decidiu subir ao primeiro andar para alertar a unha das súas fillas,
días que non ofrecía resposta. Nese momento percatáronse tamén de que non podían retornar á planta baixa e foi aí cando interviron varios veciños que finalmente lograron sacalos do interior desta vivenda a través dunha xanela. Os outros 3 membros desta familia, tanto a nai como outros 2 fillos, por sorte, si puideron sair polo seu propio pé. Ata aquí desprazáronse, ademais, efectivos do Parque de Bombeiros, tamén de Emerxencias de Oleiros, así como efectivos da Policía Local e tamén da Garda Civil. E durante toda esta mañá, este punto do Concello de Oleiros foi un ir e vir de veciños preocupados non só polo estado da filla menor, que tivo que ser trasladada ao Choac por unha leve intoxicación por inhalación de fume, senón tamén polo estado dos outros membros e do propio inmoble, que, como poden ver, quedou afectado na súa totalidade no interior deste edificio. E susto tamén a pasada noite na Alameda de Santiago, onde ardeu unha cafetaría que estaba pechada. Os primeiros indicios fan sospeitar os investigadores que puido ser unha cabicha mal apagada que prendeu nun colchón que estaba debaixo da estructura metálica e que podería estar utilizando unha persoa sen teito. O lume xerou unha forte fumareira e un intenso cheiro que alertou os veciños do casco histórico. Non houbo que lamentar danos persoais. A cafetería Alameda estaba cerrada temporalmente dende o mes de xaneiro. Ao chegar aí xa vimos que o incendio en principio era exterior, producíase nos baixos, por debaixo do que era a cafetería, porque está aérea, chegaron a arder uns colchóns, uns enseres personais que había ali. O problema que houve despois foi que ardeu parte da instalación do aire, porque ten unhas canalizacións de entrada de aire na cafetería, encheuse de fume. Veciños de Chantada marchan en caravana pola Nacional 540 para protestar polo mal estado da estrada. Chea de fochancas é a principal vía de conexión entre Lugo e Ourense. Hai uns días comezaron a parcheala, pero os veciños exixen a súa reparación integral, non parches. A marcha lenta, a mesma velocidade que lles exixe circular o mal estado da Nacional 540. En pouca velocidade vas dependendo os baches máis ou menos de memoria e vale os esquivando. A veces tens que incluso invadir o carril contrario, que non debes. Pero é que non tens por onde pasar, porque o coche vai pegar abaixo. Entonces é imposible, é imposible. Di meu pai que hai que ir no tractor. Eu que sou motociclista, é un peligro moi grande para as motocicletas, non hai por onde pasar, con seguridade, o sea, tens que levar unha velocidade moi limitada. Unha caravana de vehículos percorreu a distancia entre Chantada e a Barrela en protesta para exixir o arranxo integral da vía. Era intensitable. O último asfaltado integral foi no ano 96. Estamos celebrando precisamente o 30 aniversario. Hai uns días as máquinas comezaron a traballar para reparar a vía, pero os veciños desconfían. Cada vez que ven que nos manifestamos ou que protestamos, ocurreselles facer uns arranxos míseros, pobres e ridículos que pa pouco sirven. Que dure anos, que non sea pois un parcheo que sirva para calar un pouquiño as protestas. Levan 2 anos de protestas polo estado da Nacional e reivindicando unha autovía da que só hai un treito feito e o resto non se lle espera. Queremos que o fagan nesta de aquí de Lugo Ourense canto antes tamén e a ver se somos capaces de ter no centro de Galicia, no corazón de Galicia, unhas infraestructuras axeitadas ao que merecemos. A Nacional 540 é a principal vía de conexión entre Lugo e Ourense, en a que cada ano se rexistra unha media de 250 accidentes. Isto parece que estamos nunha película de ciencia ficción. Ganas de poder sair, a verdad que son mes e pico xa metidos na casa. Mucha gente non respeta las normas. Tentar o contacto mínimo, ter unha distancia ca xente, usar a mascarilla. Lo peor no poder ver a los niños y tocar a la gente y abrazar y los besos que siempre faltaron. Cantas cousas nos faltaron e votamos de menos. Hai 6 anos, 14 de marzo de 2020, vivíamos o primeiro día confinados na casa. A imaxe, Alejandro, vemos que hai na Alameda, agora mesmo non hai moita xente, pero de seguro era completamente diferente, non?
Sí, unha data, David, que non esqueceremos, unha data na que se parou o mundo co obxectivo de frear un virus do que pouco sabíamos. Parques e rúas quedaron totalmente baleiras e chegou o teletraballo e tamén tivemos que buscar outras opcións de ocio. Algúns sacaron a súa faceta máis deportiva, iso sin se sair do salón da súa casa, e outros foron todos uns expertos en biscoitos e tamén en pan caseiro. Tamén quedarán na nosa retina algunhas imaxes, como por exemplo cando ás 8 da tarde saíamos á fiestra a agradecer o traballo dos sectores máis esenciais. Así durante un mes e medio, despois comezamos a falar xa de desescalada e tamén comezamos a empregar un elemento que sería básico nas nosas vidas. Falamos, pois, da máscara. Así, pouco a pouco, fomos recuperando a vida social, fomos recuperando as apertas nunha chamada nova normalidade. Tamén a finais dese mesmo ano, do ano 2020, chegaba a ansiada vacina. Hoxe, 6 anos despois, vémolo con certa perspectiva e, por suposto, con poucas ganas de que algo semellante volva a acontecer. Grazas, Alejandro. Estudantes de Medicina achéganse estes días no balneario de Laias os beneficios do termalismo para a saúde. Bea. Formación teórica, pero tamén práctica para coñecer como os tratamentos termais poden ser un complemento, unha axuda aos convencionais ou a farmacoloxía para mellorar a calidade de vida dos doentes crónicos, especialmente en enfermidades reumatolóxicas, respiratorias ou da pel. Tamén axudan en procesos oncolóxicos ou en temas de ansiedade ou depresión. Tratamentos termais que noutros países como Francia ou Italia xa están integrados no sistema sanitario. Collémolo ainda quente e colocámoslo na zona que tratamos. Sofía estuda quinto de Medicina en Santiago. Tras un achegamento teórico, hoxe experimenta en primeira persoa os beneficios dos tratamentos termais. El ver cómo con el agua te pueden mover circulación y hacer que el dolor disminuya con el calor. Estuvimos haciendo sesiones prácticas donde hemos visto pues como el chorro y otras bañeras y otras cosas para ver cómo lo utilizan los pacientes. Xente que ten algún tipo de artrosis ou problema nas articulacións tamén pode chegar a axudarlles bastante. En enfermidades reumatolóxicas, como a artroses, xa están demostrados os beneficios da balneoterapia a hora de mellorar a mobilidade ou reducir a dor. El tratamiento de balneario mejora la funcionabilidad de la artrosis en la rodilla, en las lumbalgias o lumboartrosis también. Esas dos patologías ya tienen esa evidencia. Pero tamén poden axudar noutras doenzas crónicas como as relacionadas coa pel ou as respiratorias e mesmo mellorar a calidade de vida de pacientes oncolóxicos ou con problemas de ansiedade ou depresión, sempre seguindo as directrices médicas. Una enfermedad no es solamente la parte física, sino cómo la vivimos. Entonces puede ayudar, pero hay que hacerlo en el momento adecuado. Sales súper relajado también, que también influye mucho en cómo te afecta el dolor en la mente. Las articulaciones y sobre todo, al final somos una sociedad que está envejeciendo y que estos tratamientos como que son muy beneficiosos. Tratamentos que noutros países europeos xa están recoñecidos e mesmo integrados no sistema sanitario. Profesionais da logopedia reunidos hoxe en Santiago polo Colexio Profesional de Logopedistas de Galicia destacaron que o uso de sistemas de comunicación aumentativa utilizando a tecnoloxía non só facilita a comunicación, senón que tamén contribúe ao desenvolvemento da linguaxe e do pensamento de persoas con enfermidades neurodexenerativas. Irai ten 7 anos e autista grao 2. Grazas ao traballo cunha logopedista e o uso de ferramentas de comunicación aumentativa e alternativa, conseguiu despois dun ano de traballo mellorar a capacidade comunicativa e a participación social. Vale, checa! É unha tablet, pulsamos os botóns das palabras que queremos dicir mediante voz sintetizada, escoítase. Me duele la espalda bastante. Me duele la espalda bastante. Actualmente, inclusive, é capaz de expresar sentimentos, emocións. O cambio que deu é increíble. Tamén empieza a comunicarse de maneira oral, o que é moito máis fácil tamén para el. Segundo os expertos, a comunicación aumentativa e alternativa permítelles ter unha andamiaxe cognitiva constante para establecer o pensamento. Chámome Alex, vivo en Redondela. Teño 16 anos. Tamén lle acontece a Alex Fernández, de 16 anos, cunha enfermidade neurodexenerativa. Estudante do Centro Amencer de Aspaz en Vigo, utiliza desde hai 5 anos un comunicador digital ocular.
Un dos retos actuais está no vocabulario que incorporan estes sistemas, precisando mellorar a introdución do galego e non traducións deficientes. O vocabulario que aparece nos dispositivos é un vocabulario que ven de outros países e ao final foi unha traducción. Moitas grazas por darme voz e poder participar. A experiencia das persoas usuarias amosa o impacto real destes sistemas na súa vida cotiá. E agora imos botar contas porque hoxe celebramos o Día Internacional das Matemáticas, que este ano elixiu como tema Matemáticas e Esperanza, unha mostra que nos permite atoparlle solucións a realidades complexas, tanto no mundo digital como no noso día a día máis cotián. A esperanza nas matemáticas para solucionar problemas da humanidade ten a sanidade, a arquitectura, a enxeñería, a economía e a sociedade en xeral. O que se busca é sobre todo transmitir o que os números e as achegas das matemáticas poden facilitar a hora de resolver problemas. É dicir, se leemos o que nos conta a natureza, que é a gran matemática e a gran optimizadora, e se utilizamos criterios científicos e de rigor, podemos construir mellores solucións aos problemas que nos atinxen no día a día. Como mostra, as matemáticas en Galicia teñen nomes propios e creacións, como o primeiro mapa topográfico e científico de Domingo Fontán. O que fixo foi percorrer Galicia durante 17 anos, buscando datos de valor para meter nunha ecuación de valor, que era a ecuación de Laplace, e obter a topografía de Galicia. E a motivación de Fontán era o desenvolvemento de Galicia, e para o desenvolvemento de Galicia, e para trazar as carreteras e os trazados de ferrocarril, había que sacarlle o rostro a Galicia. Eu creo que ese é o referente da matemática industrial, do compromiso social. 200 anos despois, en riba doutro mapa de papel, os alumnos do proxecto Estalmat amosan a mesma paixón polas matemáticas, mentres calculan os quilómetros de costa do país, ou fan papiroflexia volvendo tangibles os conceptos máis abstratos. Como vas disfrutando depende de como as vas comprendendo. A partir de aí empiezas a ver as distintas cosas que eres capaz de facer con elas, os distintos usos que pode ter. Son as letras que escriben o que é o universo, redactan todo, describen o universo, non? E grazas ás matemáticas podemos coñecer tantas cousas. Poden ser altofalantes se as aplicamos á artesanía. Poden cociñar os mellores pratos perfectamente medidos e servilos equitativamente. Deixannos planificar a axenda, saben do tempo que imos ter antes que a nós, e permítennos chegar incluso á Lúa. En Lugo adiantaron a celebración do Día da Árbore cunha plantación no Parque Periurbano do Rato. Plantaron acibros, castiñeiros e nogueiras nunha zona que é reserva da biosfera. Exemplares que tamén repartiron entre os participantes, así como plantas de romeu, perexil e lavanda. Unha cita que serviu tamén para reclamar o coidado dos recursos naturais. Case as portas da cita máis importante do cinema internacional, a gala dos Óscar, Oliver Laxe asegura que a viaxe que ven facendo coa súa película Sirat, que aspira ao premio a mellor película internacional e ao premio a mellor son, fainos sentir máis galego que nunca. Rosa Conde. Hoxe o arrecendo da nosa terra chega ata California. Vemos a Oliver Laxe con esa humildade que o define, compartindo co mundo unha visión do cinema que nace nas nosas montañas e nos nosos vales. Galicia hoxe non mira desde lonxe. Galicia está aquí tamén emocionada, vendo como un dos seus artistas máis puros leva o noso orgullo tatuado na mirada. Mentres o vemos aí detrás, compartindo o seu talento e facendo entrevistas, sentimos que cada un de nós está un pouco máis preto deste soño. Un momento para a historia, un momento para a nosa alma galega. Na madrugada do domingo ou luns celébrase a gala dos Óscar, en que o último filme de Oliver Laxe, Sirat, aspira aos premios á mellor película internacional e ao mellor son. O director traduce ter chegado ata aquí como unha lexitimación ao seu traballo. Aquí a xente ten olfato, ven en mí a un cineasta serio, ven en mí a un artista con futuro e queren máis. A candidatura ao mellor son pode facer historia cun equipo feminino á fronte. As súas tres responsables destacan a importancia de darlle visibilidade ao traballo dos artesáns detrás das cámaras.
hacer que el sonido también se vea, por decirlo de alguna manera, pues está siendo una experiencia muy, muy bonita. Le pone el valor, ¿no?, a todos, no creo solo al sonido, ¿no?, a todos los artesanos que también estamos detrás de las cámaras. Mucha gente en estos días nos está como detallando, ¿no?, sensaciones, ¿no?, que el sonido de la peli les ha provocado. Sirat leva meses viaxando e acumulando distincións. Oliver Laxe asegura que para él este longo periplo polo mundo veu reafirmar a súa galeguidade. Despois desta viaxe que me levou primeiro a Cannes, logo me levou por todo o mundo, moito en Estados Unidos e volvín puntualmente a España para os diferentes premios, eu diría que me sinto máis galego que nunca. Logo desta cita americana, Sirat ten outra galega, a gala dos premios Mestre Mateo 2026, que se celebrará a semana que ven en Lugo. Ben, pois xa saben que a nosa información continúa actualizada minuto a minuto na nosa página web en G24 e G24play.gal. E agora o que chegan son os deportes con Irene e o Celta que xoga mañá ante o Betis. Sí, centrado xa na Liga, o próximo destino é Sevilla e ante un rival directo polo quinto posto da táboa. Uns minutos estamos en Vigo.